auténticas, magníficas pandereteiras. Bueno, Jorge Mira, moi boa noite. Que tal? Encantado de estar aquí. Sabemos aquí en Galicia o que temos con este hombre. Bueno, Un dos científicos máis salientables de España, punteiro. Profesor universitario, bueno, en fin, un nome É que o conta fácil, que explica fácil as cousas. Sí, anda por Que riba entendemos. da nosa televisión. Bueno, do forno de toda a vida, o microondas. Actualidade. Aquí estamos. Oye, por que para isto necesitas todo o día? Porque aquí casi, entre que ibas a madeira, quentabas, non sei que, va a borralla, e agora isto... Nos Que minutiños. prisa hai, porque isto segundos. Por que leva tanta prisa? Por como funciona isto? Porque o proceso de quecemento que usa é máis efectivo. Toda a enerxía, case toda a enerxía que bota aí dentro, úsase para quentar. E como quenta? Pois quenta porque está xenerando ondas un pouco distintas das dos teléfonos móviles, pero moi parecidas, de feito. Ondas como as dos móviles. Pero entón, isto que me quere... A ver se nos asustas máis. Que pasa? Que o teléfono móvil manexa as mesmas ondas que o microondas? Parecidas. O que pasa que este mete 1 millón máis de potencia que o teléfono móvil. Vale. Entón son moito máis baixas de potencia. Ahora é a mesma onda. É moi parecidiña. Pero a potencia aí Claro. determinante. Entón, unha onda electromagnética que é? Unha cousa sona raro, non? Soa raro a onda electromagnética, pero a onda electromagnética, cando entra na materia, a materia como ten cargas, e sobre todo a auga está disposta dunha maneira que ten unha carga positiva por un lado e unha carga negativa polo outro. Entón, a onda está bailando coas cargas. E cando entra un sitio onde hai auga, a auga menea, móvese. O sea, que a onda o que move é a auga. Ese Move a movimento auga. é o Auga que que está xera o dentro. calor. Ese movimento, de feito, cando un se move e frega, ve que quece. É dicir, move a auga do alimento. A auga que está dentro do alimento. Sí, move, bueno, outras cosas tamén move, pero todo o que teña así unhas cargas que se vean ben claramente separadas, vai no menear. Entón, ao menearse e fregarse, se non fregamos aquí ou se me frego con Lucía, pois empezamos a quentar os dous. Correcto. Entón, así é como quenta. De feito, podríamos escoller unha para que a auga bailase aínda mellor, pero está pensada esa frecuencia para que non se gaste todo na parte de fora e entre ben adentro, para que quente tamén un pouco dentro. Penetra uns 3 centímetros máis Isto ou vai menos. a tal velocidade que produce unha fricción e quenta Esa fricción. rapidamente. Ademais, escóllese para que eso penetre uns 3 centímetros, Vale. e neses 3 centímetros tal. Esas Pero- ondas Sí. entran nesa caixinha, esa caixinha está para proteger, Sí. Non saen de aí. non saen de aí, eso é E para se proteger. saíran, que pasaría? Se saísen, non sería boa cousa, Porque iso que porque din de mirar para o microondas, que parece que eso é perigoso ou non é, ou non é está perigoso? tapado, de feito, o que o aporta ten unha especie como de borde, Sí. que ademais non encaixa ben con isto de aquí. Sí. E ten aquí un buretiño que é como un corta-lume, iba a dicir un corta-lume, non, pero un corta-ondas para que non escape. Sí. Con todo, o punto máis crítico é aquí polos bordes, que é por onde pode escapar a onda. E como sabemos que se está escapando? Se non se ve ni nada polo estilo. Pois... Se metes un dedo aí, quemarías. Non te chirrerías. A ver, Entón, isto é algo Entón, que pasa se moi nos pouco dá esa onda? moi pouco frecuente, pero vamos, queimaríate un pouco, Queimaría. pero vamos, pero eso é, eu non sei de ningún caso onde iso pasase, porque é un caso absolutamente casi imposible, vamos. Vale, eso, vale, ¿no? vale. Eso sí, que ninguén se poña a mirar aquí, pegado a chisma, Vale, velo, vale. non? Así, Correcto. pegado ao cristal, que ninguén se Vale. poña, porque tampouco ten por que facelo, non? Bueno, veña, entón vamos a servicio público. Claro. Que é o que non se debe meter nun microondas? E aí temos unhas imaxes e podemos ir comentando e son moi ilustrativas. A ver, O mira. que non se pode meter, por Aí exemplo, está. cos líquidos hai que ter moito cuidado, que dixemos antes que a auga, pois, Mira o que pasa con a botella. Claro, a botella non quece, a auga de dentro pois aumenta de temperatura, Claro, fai gas e rebenta. O mesmo, zumo, por exemplo, os metais, o disco non toca discos. esa onda electromagnética, claro, crea diferencias de potencial e polo disco que pasa esa corrente e desfai todo. De feito, pódense facer lóstrigos dentro, non? Perfecto. Hai un tema importante que a xente pois ve aquí un burato para mirar e hai un pratiño que dá voltas. Mira, aí está. Mira, o ovo tampouco. O ovo Ovo tampouco, nada. claro, porque o ovo é unha cuberta que non se quenta tanto e o de dentro quéntase máis rápido, ao quentarse moi rápido ferve, o mesmo que os tomates teñen unha pel que fai como de plástico envolvente e fai que rebente, non? Claro. Totalmente o de dentro, non? Porque aumenta o tamaño. Por exemplo, ese melón, esa Perdón, sandía, sandía. quéntase a parte de dentro, a parte de fora non, e rebenta o que hai de aí. Correcto. Comentábache que hai un platiño dentro Sí. Que xira sempre, Que non? xira. Sí. Eso Iso por que por qué? razón? Por que sempre ten que xirar o... Pois- Porque ten que xirar sempre? Claro, Non podes sí. poñer algo aí quieto, non? Podes poñelo, pero non che vai a cantar tan ben, porque as Ah, ondas, a ver, por qué? cando un mete unha onda nunha cavidade como esta, Sí. pois hai zonas onde, digamos, fai moita caña, Sí. e zonas onde fai casi ningunha caña.
Isto vémolo con algo aquí. Sí, isto vamos a facer con chocolate. A ver. Con chocolate, quitamos o prato este que vira. O sea, que esta é a explicación de por qué... Quitamos o que vira, e imos meter un cacho de chocolate, temos este chocolate aquí. Sí, isto é unha tableta de chocolate. Nun plato así, nun prato para que non vire, para que o prato non vire. Para ver que pasa se non houbera prato xiratorio. Para se non vea, poñémolo aquí, Metemos colocámoslo, aí. a ver se non rompemos nada. Dixeronme por Twitter que fixera a proba con Abraham Mateo, así con el, pero dixeronme, non jodas o rapaz este porque igual ten Dixeronlle algún por problema. Twitter dice, nin se che ocurra ningún experimento con Abraham Mateo nin tocalo. Vamos a Home, ver é aquí un inmellorable, claro, pero bueno. Nin con a Jorge- Galloso, que no Twitter temos tamén as Pero Eu son Galloser, con que Jorge, hai aí un sí, duelo sí. tamén, Vamos a dar aquí un poquinho de de... fans. Bueno, a ver, que? Está xirando? Está cantando un pouco, a ver. Vou está facer o que non se movéndose. debe facer, que mira para... A ver, voy Sara, a... Isto por acabamos de arriba que meter tampouco se debe. unha tableta de chocolate Cerrei, e puxémola... a ver se vamos a No, mollar un ainda pouco non. máis, vamos a dar en caña. Dalle máis. O que imos ver vai ser que pasa se a cousa se queda quieta. Eso, se o alimento non xira, se non se move... Porque esa onda vai ter unhas zonas de ventres onde vai a estar moi activa e unha zona onde casi non se vai a mover. Ajá. Esa zona que se vai, onde non se move a onda, pois non quenta porque non hai ningún tipo de señal aí. Ah, amigo. Entón, se non pusésemos o prato dentro, habería zonas que se quecerían Sí. e outras zonas que non se quecerían. Entón, Ah. teríamos a cachos De aí quente, a cachos porque- frío. De aí a historia para que isto esté xirando Claro. constantemente. Vale, Entón, vale, ao poñer vale, o vale. chocolate, imos dar un cachiño. Vamos facer unhas patacas fritidas. Patacas fritidas, no microondas. Presten atención. Case A ver sen como tes aceite, eso. ademais. Vamos a cerrar aquí. ver. Bueno, Temos aquí o- algo se ve. Algo vese. Ah, Fixádevos. non está por todo Claro, hai zonas que uniformemente, empeza a claro. queimar e outras non. Que hai zonas que isto cheira fatal, por Por certo. aquí Sí, está non nos cheirando fagades na fatal. casa. Saliu nos mal o chocolate. Pero vedes, ten un burato no centro, Sí. non sei se se ve ben, un burato no centro que aí, Sí, no pois, ten zonas, estas por si, aquí está duro e aquí e aí, está. Ah, mire, mire. mira como está mol. Mira, esto Ahí está está. por aquí e aquí E aí, mira, aí na aquí, esquiniña, no. vedes, aí onde se ve, Ai, está quente. Está rico. Galloso Está rico. acaba de descubrir a capacidade calorífica. Quenta. A capacidade sempre calorífica. o pé de experimento. Isto é dedicación, non? Vamos a facer patacas fritidas logo. Bueno, E unha cousa, van ver vostedes que isto é moi perigoso. Bueno, moi perigoso, non isto, quero alarmar que che vou nada, dicir iso isto? tamén. Mira. O papel albal que sempre poñemos para recubrir no forno tradicional, por exemplo. Que non se Cousa poña que papel non se- albal a nunca. ver, Vamos a dalle poñer aí. un pouco de papel albal. Vas a ver, Dalle aí. porque se poñemos papel albal, o papel albal como é metal, Sí. se está así medio enrugado e ten así aristas, isto vamos a facer Atención, un pouco, así un poquinho atención. máis. O que acontece, non metan papel albal nunca nun microondas. Isto queda demostrado. Vou dar un poquinho máis. Espera que me vou un momento afora a ver o autobús aquí, por si acaso reventa. A ver, esto. vamos a ver que tal sae. Por si acaso reventa todo esto. A A ver. Mira. Está, mira. Ai, Vale, xa o vimos. Non lle quero papel escarallar de Jorge. aluminio, Xa nada, no miramos. microondas. Ai, ahora volvo. Entón, claro, por que pasa isto? Porque a onda esta onda, como é unha onda que crea unha voltaxe moi grande nun sitio Sí, e moi baixa noutro, Galloso é atrevido, eh? sí, non é É tanto. atrevido. No, é para que vaya Galloso é rápido. moi atrevido. Poñémolo Bueno, aquí vamos fora. ao leite, que a mí me gusta este. E o do leite? Atención a isto, porque isto a veces pon un vaso de leite, non? Imagina, ou unha infusión, así. E quédalle dando voltas no microondas. Vamos Claro. a poñer, e baste para outra habitación. Claro. Dices, ai, que me quedou e tal. Entón ti chegas ali, como os envases non queiman. Claro. Claro, porque o recipiente non Non quenta queima, non queima. demasiado, E pero... Pero, claro. entón, que pasa? O leite Dalle aí. vai quecer, como está recibindo o frente de onda por todas partes, vai quecer homoxeneamente en todas as súas partes. Non é como quecemento normal que poñemos no lume, que quece por abaixo, como está quente abaixo, empeza a subir para arriba, entón fai o que se chama convección. É un quecemento pois máis natural. Este Bueno, sí. quece de golpe, Atención porque e ao quecer de volvo a golpe repetir. Sí. está quecendo todo e non sabe para onde ir o leite quente. Entón queda aí como medio estable e cando pois vai coller o leite Sin de E llevar o que dar colle. un pouco, non? e o colle así, sin ter cuidado, e lle No. mete a culler vai a meter Galloso. Claro, Vamos atención deixar un porque a cacho aí. historia é a seguinte, sin querer sacas o vaso de leite, sacas o vaso de infusión, o que queira, e tendes a boterlle sucre e removelo. Cuidado co que se fai. Pode funcionar ou pode non funcionar, xa Bueno, avisamos. Bueno, non bueno. fagan isto na súa No, casa. pero non fagan na casa porque isto ten o seu Non risco, fagan isto non? na súa casa, Ten o seu risco porque Vamos podes a levar probar. unha queimadura. Vale. Vamos a probar. Canto nos quedará desto? Non sei, vamos a dar un poquinho máis aí, pero Ah, bueno. vale, que isto Sobre é- todo, o que vamos a facer vai ser meter a culler e ver que pasa. Exacto. Tede moito Pero cuidado. non facelo na Si se casa. vos esquece algo aí na... Ai, se me quedou o leite, se quedou e tal. Dice,
Pois deixado que enfríe, deixado que enfríe. A ver, ahora parte de aí. Mete a cullera aí de golpe, Entón, a ahora ver vai- si se ve. Ai, bueno, salí un poquinho para arriba, pero non nos vimos demasiado. Pero non moito, pode no vídeo, saltar Mira, moitísimo. mira aí o vídeo Creo que que temos un fixo o vídeo. experimento Jorge Mira antes do programa. Bueno, hai un tempo. Mira, atende Xa como é a cosa. O vaso de leite máis quente e aí é o que pasa. Claro, esto salta So queima chamán. moitísimo. Oye, salta chamán, está fervendo e entón, ollo, de acordo? Isto que hace moito, hai que ter cuidado con líquidos, Correcto. co leite, sobre Aí todo un neno está. pequeno que a mellor metes o diante da cara, Exacto. e metes a culler dentro, Claro, e salta. e salta a cara. Accidente. Está O sea, moi que quente, cuidado, Moito pode haber ollo. queimaduras moi serias. Exactamente, cuidado. Bueno, Entón, hai que ter cuidado con este aparatiño. bueno, ata aí chegamos. Ata aí chegamos, don Jorge Mira. Seguimos co programa, estamos dun forno tradicional ao microondas e aínda seguimos percorrendo cosas por aí adiante. Moitas gracias polos teus consellos, sempre Ben. sabios e científicos. Queridos amigos, esta noite vai pechar o programa cantando con Iria, unha das grandes recanteiras que pasou por aquí. E aparte que vamos tamén a ensinar un forno que lle pode interesar moito a él. Forte aplauso para Francisco! Ah, Fernando, chocolate, claro. A ver. Francisco, a ver. Estas cosas sempre me pasan por traer o científico aquí. Francisco! Hombre, Sí, por sí, suposto. é que cartos perdón, non hai, señoras pero... e Sí, a ver, cartos non temos. A ver, moitos. Francisco. Hola. Francisco. Fan das mellores festas de Pero, Galicia. pero vamos a ver, home, perdón, pero hola, Francisco, ¿cómo está? Oye, vamos a ver, home, pero No, ¿cómo Déxelo estás, 2 minutos Dos máis, que minutos, está casi ¿cómo que 2 convencido, que está minutos? casi convencido. Está- E tens que cantar a de latino, a Sí, de latino a de que é de latino, Maruja. es así, Latino, latino. tengo el sabor de una copa de vino. Vale, vale. Que